Son Ofelia Rei Castelao, son catedrática de Historia Moderna na Universidade de Santiago. Fixen o meu bachillerato no Instituto Rosalía de Castro desta cidade e entrei nesta facultade como alumna no ano 1974 e aquí quedei ata hoxe. Na miña carreira profesional, polo feito de ser muller, topei algunhas dificultades cando xa a carreira estaba moi avanzada. Cando si pretendí xa ser catedrática foi cando topei algunhas dificultades, pero logo as cousas puxeronse no seu sitio. Digamos que recibín unha serie de recoñecementos que, de alguna forma, borraron aquelo da miña memoria, non? Bueno, a situación laboral e profesional das mulleres cambiou radicalmente, como, por exemplo, explicar que cando nos contrataban como profesoras firmábamos un contrato dicindo que non tiñamos dereito a unha baixa por maternidade. Por outro lado, derosenos facilidades para poder investigar ou para a docencia. Naturalmente, a evolución é absolutamente positiva, aunque faltan moitas cousas por facer. Bueno, eu adoptei unha decisión propia, que foi o de non crear unha familia nin ter fillos, non? Entón, eu teño moita liberdade de traballo, cosa que as miñas colegas que teñen cargas familiares non teñen. Eu comprendo que teño a ventaxe, non? De non ter unha carga ou responsabilidades que me impidan, por exemplo, viaxar todo o que viaxo, investigar todo o que investigo, estar fora moitísimo tempo, cousa que unha persona que teña fillos ten unha dificultade moitísimo maior que a min, evidentemente. As mulleres están facendo o que queren, o que lles interesa e o que teñen que facer. Que ninguén lle marque a súa trayectoria e que señan libres e poderosos, que é o que teñen que facer.